Ben, derradeiro relatorio deste intenso día. Dedicámoslo ás cuestións agrarias, agrarios-agraristas, cuestión nacional e democracia en Europa no período da Primeira Guerra Mundial e posteriores. Para iso contamos na propia Universidade de Santiago de Compostela con dous reputados especialistas. Dunha banda, o profesor Lourenço Fernández Prieto, non precisa tampouco moita presentación. O profesor Fernández Prieto é catedrático de Historia Contemporánea de Santiago de Compostela, especialista en Historia Agraria dende diversos puntos de vista. Non vou aquí tampouco enumerar toda a súa obra, mais tamén ben coñecido polas súas incursións e polos seus intereses noutros campos, como é o estudo da guerra civil e o estudo da violencia política, entre outros. A miña dereita tamén, xeográficamente falando, está o profesor Miguel Cabo Villaverde, igualmente profesor titular, profesor da Universidade de Santiago de Compostela, cuxa obra tamén é ampla e extensa. Sinalarei que é un grande especialista no estudo do movimento agrario, do agrarismo galego en perspectiva comparada e tamén dos diversos movimentos agrarios na Europa do século XX. E, sen máis, cedolle esa palabra e agradezolle esa presenza. Ben, moitas grazas e boas tardes. Imos analizar a interacción entre os movimentos agrarios e nacionalistas nas décadas ao redor deste mítico ano 16, e para iso imos articulalo, imos artellar a nosa posición en tres partes. Unha primeira na que imos analizar o ruralismo, ese componente ruralista do discurso, tanto duns como doutros, que ofrece un punto de encontro moi importante para estes movimentos. A continuación analizaremos con detalle a función do mundo rural nos idiosistemas nacionalistas e, por último, pois apuntaremos unhas reflexións sobre a influencia das cuestións nacionais dende o punto de vista dos movimentos e partidos agrarios en Europa no período de entreguerras. Comenzando polo ruralismo, moi brevemente, hai unha tradición ruralista que ven do mundo clásico e que ten unha liña de continuidade podemos decir, ata a actualidade, no Occidente, non só en Europa, senón incluso en Estados Unidos, a través da tradición jeffersoniana. E, sen embargo, a finais do XIX, esta tradición ruralista de rancio abolengo, pois vese actualizada e cobra novos matices e cobra unha gran fortaleza o compás, o fío das grandes transformacións, a industrialización, a urbanización, a sociedade de masas, etc., etc. Ante estes cambios acelerados, as élites da sociedade rural elaboran un discurso que reivindica as virtudes do mundo rural. Armonía e organicismo fronte á atomización e individualismo do mundo urbano. Comunión coa natureza fronte á artificiosidade. Familia e tradición frente á desorde moral. Patriotismo e frugalidade fronte a egoísmo e hedonismo. Como vemos, hai unha contraposición maniquea entre un mundo rural repleto de virtudes e un mundo moderno, urbano, industrial, pois potencialmente, como vemos, moi negativo. Autores moi recoñecidos, como Arnold Mayer ou Barrington Moore, teñen sinalado que o discurso ruralista tan vizoso tiña unha potencialidade basicamente conservadora. E, sen embargo, isto hai que matizalo. En primeiro lugar, porque esta reivindicación do mundo rural e do campesiñado en particular podía canalizarse, podía dar forza a movementos ou partidos agrarios de signo progresista. É o que sucede en Dinamarca co partido Venstre, é o que sucede en xeral, con matices como sempre, co movimento agrarista en Galicia, ou é o que sucede con Stambolinsky, o goberno Stambolinsky na posguerra en Bulgaria. En segundo lugar, este discurso ruralista, aparentemente nostálxico, aparentemente antimoderno, de reacción contra os cambios, na práctica, sen embargo, moitas veces non se usaba para recuperar un pasado perdido, moitas veces inexistente, ademais, senón que se utilizaba para justificar reivindicacións completamente novidosas.
novidosas, que nunca existiran. Por exemplo, que o campesiñado, as masas rurais, participasen en pé de igualdade na vida política. Ou ben que accedesen ao mercado, a través do cooperativismo, sobre todo, en unhas condicións nas que pudesen competir nas novas condicións. Con todo isto, o ruralismo, dende o principio do século XX, adquiere unha transversalidade sorprendente. En Gran Bretaña, por exemplo, o Partido Conservador tiña un tinte ruralista obvio, pero é que liberais e laboristas reinventan o mito, falan da Merry England, da unha Inglaterra anterior aos cercamentos, con base comunitaria, etc., para reivindicar os cambios na sociedade que defendían. Do mesmo xeito, na Francia da Terceira República, despois de ter ese pedigrí da Revolución Francesa, ese pedigrí anticampesiño da época da Vendée e demais, en cambio, os seus sucesores, os radicais da Terceira República, elaboran un discurso de exaltación do campesiñado, como sostén da República por excelencia, como sostén da patria, etc. Un mito que ademais se reforza despois da Primeira Guerra Mundial, coa figura do paisán soldado, do soldado campesiño, é un mito, ademais, que en Francia adoptan os socialistas e os comunistas, unha vez se extinden destes. O ruralismo está presente no anarquismo, está presente nos fascismos. Realmente unha transversalidade, como digo, extraordinaria. A única excepción é a Unión Soviética. Na Unión Soviética é todo o contrario. Outra cousa que non podemos entrar aquí é ese ruralismo nas distintas ideoloxías, que papel xoga dentro delas e como interactúa con outros componentes ideolóxicos, pero eso levaríanos moi lonxe. En concreto, o nacionalismo. Como incorporan os nacionalismos e o mundo rural nos seus discursos, nas súas construccións, nas súas maneiras de entender a realidade, nas narracións que construen todos os nacionalismos para explicarse a sí mesmos, para justificar as súas posicións políticas e para reforzar eso que xa tópicamente, en cita tópica, se refire como a comunidade imaginada. Pois os nacionalismos construen mitos, ben coñecido, son grandes fabricantes de mitos, os nacionalismos, e dentro dos que se refire ao mundo rural soen constar dunha estrutura en 3 fases. Os nacionalismos falan do mundo rural nunha fase inicial, armónica, arcádica, que se ve ameazada nunha segunda fase por unha serie de perigos que chegan do exterior sempre, que pode ser a industrialización, a urbanización, etc., os cambios, e, en terceiro lugar, ofrécese unha perspectiva de recuperar aquela idade de ouro cunha serie de accións que devolvan o esplendor primixenio. Ben, estas construcións, por suposto, son mitos, son, por tanto, basicamente non se corresponden coa realidade. A historiografía rural ten sinalado, por exemplo, que o mundo rural evolúe ademais constantemente, mentres que os nacionalismos o sitúan nun limbo atemporal, exclúen a perspectiva a dimensión do cambio do mundo rural. A segunda característica que as construcións nacionalistas soen deixar fora do mundo rural é a conflitividade. Nesa descripción que fan da ruralidade aparece como un espazo armónico. As posibles motivos de disputa, de conflicto, como pode ser a propiedade da terra, as rendas, o uso dos comunais, etc., quedan nun segundo plano porque é máis importante o que une a todos os grupos relacionados coa terra e unha serie de valores compartidos que, digamos, que se imporían as posibles diferencias. Tamén a historiografía ten desmontado isto, porque incluso na sociedade rural aparentemente máis armónica, cando os historiadores poñen a lupa, atopan conflitividade, porque iso é inherente a calquera sociedade humana. Por exemplo, son coñecidas os conflitos horizontais intercomunitarios que describe Charles Tilly, ou ben as famosas formas cotiás de conflitividade, de resistencia campesiña, as armas do feble de James Scott. Indo máis alá do discurso, os nacionalismos
vese a influencia destes a priorismos na maneira en que manexan segundo que temas. Non? Por exemplo, en xeral, os movimentos nacionalistas sempre manexan con moita incomodidade todo relacionado coa conflictividade agraria e, en particular, ao redor da propiedade da terra. Ou ben négase a conflictividade, ou ben se atribúe a factores externos. Pode ser o Estado, ou pode ser a industria, ou pode ser un grupo étnico alleo, digamos, a esa comunidade que se quere construir. Poñamos un par de exemplos. En Irlanda, por exemplo, que é o paradigma de loitas agrarias probablemente na época contemporánea. Os nacionalistas irlandeses, durante a meirande parte do século XIX, ata ben entrados os anos 70, non saben que facer coa loita pola terra dos campesiños irlandeses. Os fenianos, a postura mayoritaria é mellor deixar estas cousas para despois. Cando teñamos independencia, xa falaremos desto. Porque xa o que imos facer é dividirnos. Imos dividir a comunidade nacional fronte a potencia colonizadora. Só moi tarde, xa na época de Parnell, dos Home Rulers, da Land League, etc., pero estamos falando de 1879, conseguen a confluencia da cuestión nacional e a cuestión agraria. A costa, eso sí, de simplificala completamente, de reducir todo o conflicto a unha loita entre os colonos e os landlords británicos. No caso galego pasa algo parecido coa cuestión foral. Os nacionalistas galegos, ata a época das irmandades, en fin, ata ano 18, sendo xenerosos, pois tamén a cuestión foral a manexan con, digamos, con pinzas. Por qué? Porque a diferencia de outros problemas, como pode ser o arancelario, que se mencionou antes, a cuestión do librecambismo, etc., non se pode ler a cuestión foral como produto da inserción defectuosa porque é un conflicto basicamente endóxeno. Tanto os pagadores de rendas como os perceptores son do máis enxebre. Bueno, tendo aquí o profesor Villares, que se dá reparo falar de foros. En termos xerais, os nacionalismos reservan a ruralidade, en particular o campesiñado, un lugar preferente nas súas construccións. Son o que se chaman os portadores da etnicidade, son os que manteñen o folclore, o idioma, todas as particularidades, todas esas características que nos fan distintos, que o expresa con máis pureza e con máis fidelidade no tempo, etc., serían os campesiños. Pola súa propia lógica, os nacionalismos que máis lonxe chegan nesta exaltación son os de base étnica, aceptando esta división tan básica de Hans Kohn, pero mesmo nacionalismos de base cívica, como era o francés, acabamos de velo, acaban caindo neste ruralismo. É moi revelador da visión que tiñan do papel histórico do campesiñado os nacionalistas, que cando alguén se lles adianta na articulación, na guía, na tutela, na movilización, como queramos chamalo, do campesiñado, os nacionalismos reaccionan con grande hostilidade. Por qué? Porque os nacionalistas considéranse os guías por excelencia, os que van levar da man o campesiñado a súa emancipación en todos os aspectos. Xa que mencionamos as Irmandades da Fala, ante a súa impotencia política inicial, a súa prioridade é que ninguén se faga co control das sociedades agrarias. Da igual que sexan os católicos, os socialistas, os anarquistas, ninguén de fora. Porque o que acabará pasando é que acabarán confluindo o movimento agrario e o movimento nacionalista. Ben, o terceiro punto, para rematar, é ver como interactúan nas distintas formas de asociacionismo de base agraria en Europa, como interactúa coa variable nacional. Imos falar de 4 categorías, para poñer un pouco de orde, 4 categorías que non son excluintes, pero é a efectos de clarificar a análise. Tomo moita auga, porque como falo tan rápido, estou pensando nos pobres dos intérpretes, para darlles un pouco de acougo. Ben, a primeira categoría son os grupos de presión. Grupos de presión
o paradigmático o Bund der Landwirte en Alemanha, a Liga Agraria, tamén está a Liga de Defensa Agraria en Italia, son grupos que defenden o proteccionismo, que actúan fronte ao Estado, presionando a través de conexións con parlamentarios e demais, pero cunha dimensión mobilizadora porque necesitan o apoio do electorado rural. Que papel xoga o nacionalismo no caso destes grupos de presión? Pois é un factor de cohesión e da súa base, de apoio, e como interlocutor destes grupos de presión é o Estado ou a identidade nacional que defenden é a estatal. Non tería sentido buscar unha identidade, defender unha identidade alternativa. A segunda categoría ou modalidade de defensa agraria, por así chamalo, son as correntes agrarias dentro de partidos políticos establecidos. Sucede, por exemplo, en Alemanha, dentro do Partido Católico, do Zentrum, coas cooperativas da Renania, ou, no caso do Partido Católico belga, co Bund, que é unha federación agraria potentísima na zona de fala flamenca. No caso alemán, o que se fixo foi reforzar e integrar ao campesiñado católico na identidade común alemana, despois da Kulturkampf, e no caso belga é máis complicado porque houbo algúns puntos de conexión entre o Bund e o movimento flamenco, pero finalmente por presión da xerarquía católica pois rexeitaron formalmente no 32 calquera vencello co separatismo flamenco. A terceira modalidade é a máis abigarrada, pero tamén a máis numerosa, que son todas estas sindicatos, cooperativas, federacións, etc., todo este universo tan complexo, que ademais, antes que nada, son cooperativas, os sindicatos, son fenómenos locais. Hai que entendelo ante todo, inda que logo se federen como organizacións locais, de feito con pouso comunitario moi importante. Como interactúan coa variable nacional, cooperativas, sociedades agrarias e demais? Pois nos países europeos plurais, dende o punto de vista étnico, que son a maioría, o asociacionismo tendía a organizarse de acordo con liñas étnicas, incluídas as cooperativas. Por qué? Pois por varios motivos. Primeiro, porque as elites que impulsaron inicialmente estas formas asociativas en gran medida buscaban reforzar a posición material dos membros desa minoría étnica fronte a outros grupos. Por exemplo, moito cooperativismo en Europa do Leste organizouse contra os xudeus, que eran intermediarios. Ademais, para movementos nacionais que non dispuñan de Estado propio, servían para recrear anticipadamente esa sociedade propia que ancellaban. Mentes, cada asociación, cada cooperativa, convertíase así pois, nun avance, nunha especie de adianto do que sería o futuro Estado Nacional cando se desen as condicións. E, xa se mencionou en varias ocasións, a terminoloxía de Miroslav Hroch das tres fases dos movimentos nacionalistas, a gran esperanza dos movimentos nacionalistas na mirante parte de Europa para convertirse pasar na fase B e logo a C ser partidos de masas, era o campesiñado. E, en segundo lugar, por que influe tanto a variable nacional en todas estas asociacións locais, federacións? Pois porque necesitaban para funcionar de confianza mutua, deso que chaman os sociólogos capital social, para poder actuar en común. E a convivencia de membros de diferentes culturas e linguas podía ser un lastre para esta imprescindible confianza mutua. Remato cunha variable que estou estudando en tempos recentes e que é un tanto exótica aquí en España, non tanto en xeral en Europa Occidental e non tanto noutras partes de Europa, como son os partidos agrarios. Houbo partidos agrarios, moitos e moi importantes. En particular, na Europa, en Escandinavia e en Europa centro-oriental. Estes partidos agrarios que se definían ante todo como defensores do campo e do campesiñado, lóxicamente, dende o punto de vista identitario nacional, como se poden catalogar? Nos países nos que a identidade nacional non estaba en cuestión,
como nos nórdicos, por exemplo, o que facían era adoptar un discurso nacionalista de tintes ruralistas, pero relativamente secundario no conxunto da súa acción, digamos. Nos contextos multiétnicos, que eran maiores, non eran a maioría, os partidos agrarios tendían a representar a unha minoría en concreto. De maneira que na Yugoslavia que nace de Versalles, do ano 18, hai un partido agrario croata, hai un partido agrario serbio, hai un partido agrario esloveno. En Checoslovaquia hai un partido agrario checoslovaco, tamén hai un partido agrario eslovaco, pero moi pequeno, e tamén hai un partido agrario dos alemáns, dos sudetes, e hai un partido agrario tamén da minoría húngara, etc. De todas maneiras, en xeral, o factor, digamos, nacional, partidos agrarios, tendía a ser menos importante que o de clase. E, ademais, algo que hai que recoñecer os partidos agrarios é que souberon formar alianzas e tender pontes por enriba das diferencias étnicas. De maneira que en Checoslovaquia o partido agrario que gobernaba incorpora o partido agrario dos sudetes, dos alemáns, o goberno en 1926. E en Yugoslavia o partido agrario serbio era o único partido serbio que non era centralista. Eran federalistas, querían recoñecer, por exemplo, os dereitos da minoría croata, entre outras. Chegaron a entenderse extraordinariamente co partido croata de Radic. Imos rematar con as conclusións finais a cargo de Lorenzo Fernández Prieto, a quen lle cedo a palabra. Bueno, pois moi boa tarde, moitas gracias tamén polo convite. Mais que unhas conclusións son unhas notas finais de un texto que estuvemos elaborando e que está ainda bastante aberto. Como asunto que aquí nos trae, non? Digamos que o asunto que abordamos, esta cuestión do contexto internacional das irmandades, acepta, require, e estamos vendo que ten, diferentes aproximacións. Unha política ideolóxica e discursiva, que está tamén no noso texto, cultural, como se viu pola mañá e pola tarde en varias intervencións, pero tamén unha material, e desde logo social, non? Digo material para deducir os intereses productivos e reproductivos que teñen eses suxeitos da nación, que son os campesiños. Esa maioría do pobo, non? En moitos casos. De feito, Villares na intervención de pola mañá falaba de que aquí os mortos de 1916 eran mortos pola terra, e eu diría, pero non pola patria. Non? O mércores que ven, pois, fai 100 anos que en contra dunhos desafiuzamentos morreron nun enfrentamento coa Guardia Civil, 4 mulleres e un home, pois aquí, a 45 kilómetros exactamente de onde estamos, da beira do mar. Non? Un ano e un momento onde isto ocurriu en todas partes, non? E en toda Europa. E tamén nos Estados Unidos, por certo, e en América. Se ollamos dende abaixo, ademais de dende arriba, se ademais do discurso das élites vemos os intereses daqueles aos que se dirixen as élites que queren construir nacións, pois atopamos, digamos, aquilo do que nós queremos falar. Agrarios, agraristas, cuestión nacional e democracia. Se poñemos o foco aquí, e en 1916 poñemos o foco en Galicia, pero tamén en Europa e tamén en América, nunha escala múltiple, como xa se ensayou pola mañá nunha intervención ben interesante. Se falamos de irmandades, falamos de nacionalismo e de cuestión agraria, necesariamente, e saliu tamén varias veces. Falamos de procesos de politización e tamén de procesos de democratización do campesiñado, que son as masas fundamentais. Hai outras nos discursos, e hai outras incluso a partir de 1917 nun discurso central. Pero estamos en 1916. Falamos, polo tanto, das maiorías campesiñas, en territorios, en algúns casos, como o territorio galego de pequena explotación, que son votantes, no caso español, desde 1890, en moitos, os homes, non as mulleres, como é ben sabido, en moitos outros territorios europeos tamén. E que se preocupa fundamentalmente polo dominio, polo manexo das súas explotacións, que está consolidado, pero que está aberto. E antes se falaba da cuestión foral e do traballo do profesor Villares neste sentido. Non? Hai, polo tanto, algo que dirimir, e a iso se refería tamén o profesor Cabo. A propiedade
de quen vai ser en última instancia. E aquí se puxo dúas veces ese decálogo das Irmandades da Fala e, curiosamente, hai unha proposta que sempre vinculamos co socialismo, ¿no? Que é a terra para quen a traballa, expresada desta forma. E esta expresión, que está en Irlanda a final do século XIX, en México en 1911, en Galicia en 1916, en Rusia en 1917 e en toda Europa hasta o ano 23, e despois, e aínda despois en Vietnam, na descolonización do terceiro mundo, etc. Esta idea da terra para quen a traballa está falando de a que masa se dirixe cando se quere construir a nación. E aquelas masas, aqueles campesiños, aqueles labregos, aqueles farmers, os americanos falaban de farmers, non de pesan, efectivamente, e aquí falamos de labregos e tampouco falamos de paisanos. Os paisanos son outra cousa, e, en fin, non vou determe agora en que exactamente. Aqueles labregos, digo, aqueles farmers, participan no sistema político desde 1890, xa antes, por suposto. Participan tamén no mercado, viuse na intervención pola mañá do profesor Villares, no mercado de outputs de dúas formas. Unha, pois no mercado mundial de man de obra, a través da emigración, pero tamén producindo e exportando bens que les producen fundamentalmente o gando. Pero tamén no mercado de inputs financeiros, como as propias remesas. E outro tipo de inputs bastante máis sutiles, que son, por exemplo, os tecnolóxicos, ou que son aqueles que teñen que ver coa construcción do capital social do que falaba o profesor Cabo. Capacidades, novas capacidades, que esta xente que sale do mundo rural vai adquirindo nas cidades americanas. A élite, e hai varias referencias nesto das Irmandades, a élite as adquire en Madrid, pero os que non son élites, pero se farán élites, como Villarponte e moitos outros, no caso galego, as adquiren das cidades americanas. Capacidades tecnolóxicas, capacidades culturais, capacidades políticas, capacidades asociativas, capacidades sindicais. E que manexan e articulan en función dos seus intereses, que son fundamentalmente a consecución do manexo da súa explotación, é dicir, a propiedade privada perfecta, que se ven dirimindo e definindo desde o Código Napoleónico, e tamén unha relación beneficiosa co mercado. Por eso todo isto que acabamos de referir dos partidos agrarios, as asociacións que son de carácter local, os grupos de presión agrarios, etc., etc., teñen que ver fundamentalmente coa consecución destes dous elementos. Unha posición boa no mercado, de inputs e de outputs, e tamén a propiedade. É dicir, a capacidade para manexar con toda a liberdade as súas explotacións, que deso é do que estamos falando. Hai sociedades, como é o caso da galega, onde o campesiñado é moi forte, non é o único, tamén no caso irlandés, e onde teñen ganada unha autonomía a base de dous conceptos que son moitas veces utilizados, a resistencia histórica, pero tamén a resiliencia, é dicir, a capacidade, como decimos no texto, de superar situacións complexas, por exemplo, frente a outros grupos sociais, no momento da crise agraria secular a final do século XIX. E isto é común a outros territorios europeos. E pode rastrexarse, ademais, desde a crise baixo-medieval, en moitos outros territorios europeos, non solamente no galego. Curiosamente, as Irmandades recuperan un nome da crise baixo-medieval, as Irmandades e os Irmandiños, ¿no? E as Irmandades daquel momento. Unha autonomía enorme, por lo tanto, para estas casas labregas e comunidades campesiñas, adoptemos esa denominación, que lle dá, ademais, unha enorme autonomía cultural. E non vamos a falar deso, pero, en todo caso, as élites van construir unha cultura basada nesa cultura fundamentalmente camponesa. E para rematar, habría que ter en conta algo que no noso texto reparamos ao final e que, de feito, non introducimos, ainda que estaba na idea, ¿no? E na revisión final atopamos un pouco algunha carencia, en concreto en relación cunha cuestión que ten que ver cos espazos de comunicación entre as élites e esas masas campesiñas, ¿no? Que non só teñen que ver con espazos de comunicación política ou asociativa, sino tamén con espacios de comunicación técnica ou tecnolóxica que temos estudiado. Os agraristas, eses agraristas dos que falamos, e que están por toda Europa, eses técnicos, eses políticos, eses economistas que interpretan e entenden o mundo rural, no mundo de entreguerras, na Europa de entreguerras fundamentalmente, están en Suiza, como Laur, en Rusia e despois no principio da Unión Soviética como Chayanov, en Galicia, como Gallastegui ou Rofcodina, que son nomes que non dicen nada para Europa, pero son exactamente o mesmo que os que acabo de citar. E aí se establece e existe unha relación técnica, económica e política entre o campesiñado e estas élites, que non son élites
non son élites culturais solamente, ou non son élites exclusivamente literarias, ni moito menos, sino élites de outro tipo, élites técnicas, e novas tamén, non? Vinculadas á segunda onda da industrialización e ás lóxicas do desenvolvemento tecnolóxico posterior a 1890 ou 1880. E, curiosamente, son estas élites as que están e van a estar vinculadas e van a entender, no caso de Chayanov é evidente, pero o caso de Laur para Suiza tamén, van a entender eses intereses das comunidades campesiñas, eses intereses relacionados co mercado e coa propiedade. E son elas tamén as que van a activar e mover esas vontades de construcción de cooperativas, de sociedades, e vai haber espacios de comunicación, é dicir, espacios que nos chamamos, en fin, nun traballo que estamos facendo con outros grupos europeos, falamos de espacios anfibios de comunicación, ¿no? Entre as élites urbanas ou as novas élites tecnolóxicas ou culturais e o campesiñado. Eses espacios anfibios de comunicación son, insisto, as cooperativas, as sociedades, pero tamén os centros experimentais que están construindo os estados todo ao longo de Europa. E aí tamén se establece unha relación política, por suposto, unha relación fundamentalmente populista, con todas as aspas que se queira indicar, ¿no? Porque non podía ser de outro modo antes de 1945, e como era tamén, por certo, nese modelo americano que logo, ao que citamos e que logo dá lugar á súa integración no Partido Demócrata. Así ocurre, pois, nos Estados Unidos, na Rusia zarista ou en Galicia, tanto con Acción Gallega como no Partido Galeguista. Precisamente deses espacios, e remato xa, deses espacios anfibios de comunicación, sabemos moito na historiografía galega e en Galicia para ese período. E, de feito, son bastante coñecidas e foron mencionadas as asambleas agrarias. Curiosamente, as asambleas nacionalistas, das irmandades, e despois dos galeguistas, o que queren é imitar ese espacio de comunicación, que son as asambleas agrarias. E, curiosamente tamén, e asombrosamente, os historiadores temos estudiado bastante máis para coñecer eso que queremos coñecer, a reunión das élites que salen nunha foto, nunha escaleira, e que son moi poucas, desas asambleas nacionalistas, e o que eles escribiron, que as asambleas agrarias onde realmente se reunían, elaborábanse e se producían esas comunicacións entre os intereses dese suxeito e as propostas políticas, técnicas e económicas desas élites. Aquí o deixo e aquí remato, insistindo en que estamos falando dun mundo anterior a 1945, dun mundo onde non hai todo o que despois coñecemos en relación co mundo rural, coa modernización, e no que non hai élites nin ciencias sociais que expliquen como hai que modernizar o mundo rural, senón que neses espacios anfibios prodúcese o entendemento entre os técnicos, os enxeñeiros, os políticos, os economistas e os intereses dos campesiños que demandan propiedade e boa intervención do mercado, e o que se xoga fundamentalmente é unha cousa elemental, que é o voto. E así se define o voto, e así se definen eses partidos tamén, ¿no? E eses movimentos. Cando se fai ben, vai nunha dirección, e cando se fai mal, vai noutra dirección. E hasta que cheguei. Moi ben, moitas gracias. Profesores.